Resulta muy difícil facérmonos una idea da vida cotiada dos habitantes dos castros. Non tiñan un alto grado de organización, nin escritura, e estaban moi fraccionados en pequenas tribus case que sempre enfrentadas entre sí. As únicas informacións que nos chegaron dos nosos devanceiros proceden do xeógrafo grego Estrabón. O carácter inculto e salvaxe daqueles povos explícase non só pola súa vida guerreira, senón tamén pola súa situación apartada. Os camiños son longos e non teñen relación uns cos outros. Os montañeses levan unha vida sinxela. Aliméntanse dous tercios do ano de bellotas que secan, machacan e logo moen para facer pan e conservalo moito tempo. Principalmente comen carne de macho cabrío e teñen xamóns excelentes. En vez de aceite utilizan manteiga. Beben auga e citos, unha especie de cervexa, en vasos de madeira. O pouco viño que conseguen gastan axiña nas festas familiares. Na mentres beben bailan en circos ao son da frauta e corneta brincando e caendo de xeonllo. Os máis van vestidos con sagos ou capas negras, cos que dormen envoltos en leitos de palla no chan da casa. As mulleres levan vestidos e saias con adornos florais. Os homes levan o pelo longo como as mulleres e no combate cinguen a testa cunha cinta. Practican pelexas gimnásticas, hípicas, lanzamento de dardos e o combate. A maior parte dos homes galegos viven do roubo e das guerras entre si mesmos. Usan barcos de peles cosidas para surcar los mares y los barcos feitos con árboles son raros. Las mujeres encárganse de los trabajos no campo. Botan a semente no rego e harán a terra cun arado. A pesar de sus recursos, la economía de los pueblos do norte caracterízase por la súa pobreza en relación con el resto de la península. Era una economía de subsistencia e autosuficiencia. Baseábase na recolección de alimentos, o cultivo de cereais, a caza e a pesca, a gandeiría de cabras, porcos, cabalos e ovellas, a metalurxia para construir os seus utensilios e o que será máis cobizado pro poder romano, a abundancia de metais preciosos. A sinxeleza da cultura castrexa faise máis evidente nas poucas manifestacións artísticas que chegaron ata nós dos habitantes dos castros. A escultura era moi tosca e rudimentaria, estatuas de guerreiros de pedra ou cabezas con rasgos moi someros e esquemáticos. Máis interés teñen os relieves arquitectónicos decorativos, dinteis, xambas, pedras con execución biselada e formas entrelazadas que teñen a súa orixe en pezas de madeira ou bimbio e cestería.
pezas de cerámica tamén están decoradas con temas xeométricos. Están elaboradas en torno. No que destacaron especialmente os artesanos dos castros foi na orfebrería do ouro, no que chegaron a acadar unha elevada perfección técnica, creando xoias que aínda hoxe sorprenden pola súa fermosura: arracadas, torques, diademas ou brazaletes. A visión dos habitantes dos castros era politeísta e naturalista. Creían no carácter máxico dos espacios naturais. Os homes veneran a deuses nas noites de lúa chea, e a familia canta e baila toda a noite diante das portas das súas casas. Os sacerdotes ou druidas eran os intermediarios entre os deuses e os habitantes dos castros. A riqueza de minerais preciosos foi o principal motivo polo que o Imperio Romano puxo seus ollos en Galicia. Despois de varios intentos, César Augusto, a comezos do século I, dobregou definitivamente a resistencia dos habitantes dos castros. Desapareceu así unha cultura que tivo personalidade propia durante 800 anos para se convertir nunha provincia máis do Imperio Romano. A pesares diso, o elemento castrexo conformará un dos máis importantes sinais de identidade da cultura galega. Permanecerá na memoria colectiva en forma de mitos e tradicións que forman parte dos habitantes da Galicia de hoxe.